Os vos prezos continúan na losa de Ribeira, tanto na Nécora como no Longueirón ou na Meixa. O patrón maior ribeirense sinalou que as Nécoras chegaron a cotizacións máximas alrededor de 30 euros e afirmou que habrá que agardar ata finais do verán para facer balance da campaña. Os vos prezos estánse a manter en Ribeira en diversas especies. Así o afirmou o patrón maior da confradía ribeirense José Antonio Pérez Xeira, quen destacou as cotizacións do Longueirón ou da Meixa, tanto babosa xapónica ou roxa. O lo longueirón nos estamos lo vendendo moi ben, estamos contentos con o que tiña. Oxe, os nosos, na nosa concepción van, van, van na navalla, non sabemos como irá, pero bueno, os precios subiron un pouquiño. Na ameixa tamén repuntou un pouco que é o tema da, da, da ameixa, porque estamos traballando nunha zona que temos reservada aí para estas fechas para pa a pa ameixa roja, non anda moitísima xente, pero bueno, é un precio moi exequible, non? Pero en general sí que se está vendendo, que se está vendendo bastante ben, polo que pola información que teño polas depuradoras, tanto a meixa japónica, má bosa, a bosa, roja, está se vendendo o berberecho, está se vendendo uns precios moi moi bons. Pola mesma banda, o patrón de Ribeira indicou que a Nécora chegou a situarse nos 30 euros, un moi bo prezo para unha campaña que comezou a principios do mes de xullo. Excelentes cotizacións para esta especie que está a ser demandada polos turistas que se achegan a nosa comarca. Hasta ahora, de momento, estamos vendendo bastante, non son precios tamén moi elevados, pero, bueno, ao principio empezamos a vender a máis cara a 30 euros e a máis barata a 11 euros. Agora, estes días, depende tamén do tamaño, da calidad do, do produto, según o que haba, pois pues, está se vendendo máis ou menos son precios parecidos a 20, a 20 e tanto, 25, a 12, depende do, do, do tamaño como sea. Por último, José Antonio Pérez cree que haberá que agardar algunhas semanas para facer un balance completo desta campaña de verán, xa que ainda estamos no inicio da tempada estival. Vamos a ver como sigue, como que ainda empezamos o verán, ainda nos quedan uns cuantos meses, é? e vamos a ver como como vai avanzando este tempo, se si sigue vindo turismo, se si seguimos vendendo o mismo, a ver que pasa, porque se non se vende, sabemos como este produto que se vai almacenando nas depuradoras, nas cetarias, E despois unha vez que está todo completo non hai vendas, pois baixan os precios en picado unha semana para outra. Non?